A visita de hoxe a Noia tiña como a principal finalidade coñecer de primeira man as necesidades en materia sanitaria do actual centro de saúde e de paso coñecer o traballo que desenvolven os profesionais que a diario traballan nel. A coñecer de primeira man as inquietudes e os problemas que hai neste centro de saúde e que hai tamén pois, en xeral en atención primaria, ¿no? Para nós a atención primaria é unha prioridade. Pensamos que temos que cambiar o modelo, replantear o modelo. A atención primaria é un elemento vertebrador da sociedade galega e, por tanto, creo que todos os galegos e as galegas deben de opinar ao respecto. Que tipo de atención primaria queremos ter e que tipo de atención primaria podemos ter. Aproveitou a visita para anunciar que a Xunta ten intención de sacar a licitación este verán a redacción do proxecto do novo centro de saúde, que suporá un investimento de preto dos 10 millóns de euros. A promesa que vamos a cumprir é a promesa do novo centro de saúde daqui de Noia, un investimento de 10 millóns de euros. Este mes de xullo vamos a licitar o que é a redacción do plan do novo centro de saúde para que o ano que ven se redacte ese plan e ya xa no ano 2026 pues, empezar a construir ese novo centro que sin duda pues, estará á altura do que Noia necesita e merece. O alcalde Santiago Freire agradeceu a visita e o compromiso da Xunta para dar resposta a unha bella demanda na vila, como é a construción do novo centro de saúde, que se emprazará nunha parcela de titularidade municipal en San Lázaro. Segundo el, será un edificio moderno e totalmente equipado. Trátase dun centro de saúde de máis de 4.200 metros cuadrados construído, con todas as unidades asistenciais actualizadas, que ampliación tamén de determinadas consultas e de determinados servicios sanitarios que non incorporaba o centro de saúde actual e, por tanto, estamos ante un dos investimentos máis importantes que se van a levar a cabo ao longo desta legislatura no termo municipal de Noia. As previsións que manexa a Xunta é que o proxecto poida estar rematado ao longo de 2025 para poder contratar e iniciar as obras xa no 2026.